O Concello de Vilagarcía non se descabalga e mantense na súa postura de que unha celebración simultánea da festa da Meixa de Carril, o combate naval de Vilagarcía e o Festival Revenidas de Vilaxoán, a terceira fin de semana de agosto, non é viable por motivos de seguridade. Unha data que dende o mes de xaneiro se dixo que iba a haber dificultades por toda a programación que había nesas datas, con informes técnicos que din que, tanto por parte da servicio da Policía Local como de emerxencias, que non poden garantir a seguridade, polo tanto estamos falando de algo, algo moi serio, non é unha cuestión de bueno, pues que poda fallar a limpeza ou demais ou un palco que non se poda montar, sino que temos informes tanto da xefa da Policía Local como do xefe de emerxencias de que non se pode garantir a seguridade. E ante eses informes, desde logo, este goberno local non é para nada temerario, ni moito menos, e a obligación nos a garantir a seguridade dos veciños e dos visitantes que podan vir a Vilagarcía. Este aspecto segue a ser o talón de Aquiles desta polémica, por iso dende o consistorio ofreceron ao patrón maior de Carril a posibilidade de celebrar a festa da Meixa noutras dúas datas alternativas, a fin de semana do 13 ou a do 26 de agosto. Nos, unha vez máis, tendimos pontes, insisto, lle pedimos unha vez máis que estudiara estas datas que se lle plantexan, pero, bueno, parece que ten contratada a orquesta e iso está por enriba da seguridade daquelas persoas que podan asistir neses días a Vilagarcía. Dende o goberno, insisto, plantexamos dúas datas máis, esperemos que teña ben estudiadas para poder celebrar con normalidade esta festa, pero, bueno, na súa man está. Unhas datas que, segundo afirmaron dende o consistorio, se ofreceron como alternativa dende o mes de xaneiro e das que, segundo afirmaron, o patrón maior desoíu concertando todo o referente para a celebración na fin de semana desaconsellada. Estas dúas datas se plantexaron dende xaneiro, cando xa, bueno, pois pola cantidade de eventos que coincidan ese fin de semana, que se viu a dificultade que iba a haber por falta de medios. Bueno, pois ao longo de todos estes meses, lonxe de buscar solucións e intentar adaptar a súa programación a esas datas, o que se fixo foi contratar eventos para as datas na que o Concello lle dixo que non había medios para garantir con seguridade, insisto, sobre todo con seguridade, a celebración deste evento. Despois dunha reunión de máis de unha hora de duración, o patrón maior abandonou o Concello sen querer facer declaracións, aínda que asegurou que convocará unha rolda de prensa para explicar cal será a postura da Confraría de Carril ante esta situación.